Eu son Xurxo Allambila, son investigador principal da Fundación da Ciencia e Tecnoloxía do Goberno Portugués. Estou na Universidade Nova de Lisboa. Eu son da parroquia de Cireixa, de aquí da Pobra Brollón. Bueno, iniciei no ano 2016 o proxecto de recuperación e posta en valor do Castro de San Lorenzo, que é o castro que temos na nosa parroquia. Esa experiencia pois, chantou os alicerces, as bases dun proxecto máis a escala comarcal, no cal pois, queríamos analizar científicamente, con rigor metodolóxico, pues, as orixes e a evolución da propia Ribeira Sacra como paisaxe cultural, ¿no? Entón, bueno, co apoio e a vontade política, ¿no?, da Corporación Municipal da Pobra Brollón e, neste caso, coa Asociación de Veciños de Vilachá, pois decidimos abordar o proxecto Adegas da Memoria neste ano 2019. Son Xosé Gago, son dinamizador turístico do Concello da Pobra do Brollón, bueno, turístico e cultural. A actual corporación pois, está a apostar pola reivindicación do patrimonio dende abaixo, pola reivindicación do patrimonio dende as persoas. E o que pretendemos nos é reivindicar precisamente a humanidade que habita ese patrimonio. Foron os propios veciños os que nos indicaron o lugar onde tiñamos que escavar, non? Cando empezamos coas visitas guiadas, eles dicían hai un lugar no Val do Frade que lle chaman os conventos, que vivían os frades. Entón, nos, ao final, somos operarios que seguimos as indicacións dos veciños, non? Estamos traballando o servizo deles, non? Este conxunto de adegas de Vilachá tamén é un espazo que queremos reivindicar. Nos, humildemente, dende esta pequena aldea gala que é a Guimaralia, non? Dende esta pequena aldea gala que é Vilachá, o que pretendemos é facer a nosa proposta do que consideramos que debe ser a xestión do patrimonio, tendo en conta a comunidade e, ao mesmo tempo, pois, aportar o noso grao de area para esa declaración de patrimonio da humanidade. Eu chamo-me Madalena, de aquí de Vilachá, da Igrexa, perto de Vilachá. Acordo de contarlo a xente maior, que houbera frailes aí, que houbera, non sei, cousas desas. O saber non ocupa lugar. Gostaría de saber a ver o que houbo aí lá. Veñamos a procura dun mosteiro desaparecido, quizá de San Martiño de Piñeira, que aparece citado nun documento do século XII. A xente de Vilachá de Trasmonte lle chaman a estos conventos e a verdade é que sí, nos estamos atopando unha arquitectura moi monumental, pero tamén pola súa vez moi transformada ao longo do tempo. Non? É a primeira vez que hai unha intervención científica nos pataos e nos viñedos da Ribeira Sacra. Toda esta arquitectura se conservou porque está nos terreos en mancomún, é dicir, da comunidade de Montes de Vilachá, é dicir, non son propiedades privadas. Isto é o que fai deste espazo un contexto único para estudar a orixe da producción vinícola da Ribeira Sacra, porque é un espazo realmente fosilizado. Dicir que é unha escola de campo de arqueoloxía, como ben dice, interdisciplinar, e que hai biólogas, hai antropólogas forenses, hai arqueólogos, hai historiadores da arte, é dicir, un equipo moi amplo e, aparte, de distintas procedencias. Temos xente de Guadalajara, do País Vasco, de Madrid. Eu chamo-me Cruz Ferro, son edafóloga, bueno, edafoloxía, a que eu me dedico, é a ciencia que estudia os solos. Tanto, bueno, pode ser con objetivos agrícolas, como se un solo ten capacidade para producir máis ou menos, ou que tipo de cultivos pode producir. Pero tamén esta mesma ciencia se pode utilizar para tratar de entender como foron os usos do entorno en épocas anteriores. O enfoque deste proxecto, que é moi cercano á comunidade, na que a xente está involucrada, a xente ven á excavación a ver o que se está a facer, colabora, contribúe, e eu penso que esta é a maneira de abordar as cuestións patrimoniais e as cuestións de investigación de patrimonio e investigación da paisaxe, porque o fin a paisaxe deixa de ser patrimonio no momento que se deixa de utilizar. O valor máis grande que ten é o propio valor, a propia identidade da comunidade, da como vive a xente de aquí e como o sinte. Matilde López Álvarez, da Igrexa, vaya, do pueblo da Igrexa.
E estas botegas son dos, eran dos flaires. Nos temos aí unha botega que tiña abaixo un suelo e arriba un piso. E aí por baixo hai unha fonte de auga, chamaban a fonte dos flaires. Dicían os nosos pais e os abuelos e todo eso. Son Úrsula, son inglesa, pero ya llevo pues 7 años en Galicia. Nada, estoy implicada en la parte de comunicación del proyecto de Gas e Memoria. Para nosotros es una parte fundamental del proyecto, tanto para divulgar o que los trabajos tan, tan interesantes que se está a hacer, como también visiblemente como parte del proceso de documentación y de investigación etnoarqueológica, que nos gusta esa palabra. Como parte de este plan de comunicación, surgió la idea de hacer una webserie. La idea es bueno, dar una imagen de Ribeira Sacra, un poco afastada, ¿no?, de esa imagen de postal, de una paisaje fixa no tempo, a través das historias que estamos contando na webserie, a mostrar a realidade, ¿no?, do día a día aquí. Sou Rudá, sou brasileiro de São Paulo, exatamente, e bom, recebemos esse convite para fazer parte da websérie de Adegas da Memória, não, com uma proposta de uma linguagem um pouco mais cinematográfica, não? E tentamos trazer isso, não, dentro da série. E claro, com o seu devido tempo, com o seu devido, a sua devida troca, não? Temos muita troca com os vizinhos daqui, os vizinhos no fim acabam sendo personagens, não, da série. E isso ajuda também a humanizar um pouco o projeto, não? Estamos muito dentro, não, do universo das pessoas que vivem aqui.